Imos con información deportiva. Última xornada na preferente Futgal. O Puebla buscará pechar a tempada cun triunfo ante un rival directo da parte alta, mentres que o Cidade de Ribeira e Dumbría afrontan partidos decisivos en situacións moi distintas. O Puebla afronta esta fin de semana o último encontro da tempada instalado na 7ª posición da clasificación. Os pobrenses medirán forzas co Ordes, quinto clasificado, nun duelo no que buscarán despedirse da competición cun bo sabor de boca. Os da Pobra chegan tras unha campaña irregular, con resultados moi variados nas últimas xornadas, pero coa permanencia asegurada e sen presión clasificatoria. Aínda así, o equipo intentará ofrecer a súa mellor versión para sumar os derradeiros 3 puntos da tempada. O encontro disputarase este sábado, 16 de maio, ás 4:15 no campo de Cadreche, na casa. Situación moi diferente para o Cidade de Ribeira. O conxunto ribeirense chega á última xornada prácticamente descendido á primeira Futgal, ocupando a 16ª posición con 33 puntos. Os de Ribeira visitarán o Burela este domingo nun partido que servirá como despedida dunha tempada complicada, marcada por unha longa racha de derrotas e empates que acabou condenando ao equipo á zona baixa da táboa. A pesar da difícil situación, os ribeirenses buscarán competir ata o final e despedirse dunha vitoria que poña o broche máis positivo posible ao campeonato. En máxima tensión para o Dumbría, o equipo chega á derradeira xornada fora dos postos de descenso, pero cunha marxe mínima de apenas 2 puntos sobre o Burela que marca o perigo. Enfrontaránse ao Sigüeiro este domingo ás 6 da tarde no Conco, nun partido clave para asegurar a permanencia. Todo pasa por sumar unha vitoria, aínda que no caso de perder tamén dependerán do resultado do Burela. Un escenario de máxima presión no que o Dumbría terá que facerse forte na casa para evitar un descenso que aínda segue ameazando ao conxunto da Costa.